O caso da anciá da residencia de Ribadumia con COVID, desaparecida durante o seu traslado a Vigo, desata a treboada política na localidade. O alcalde culpa a familia e o PSOE Somos de tentar facer política co asunto. Para empezar, di que a el lle consta que a familia xa sabía onte ás 11 da mañá que a octoxenaria estaba ingresada nunha residencia de Vigo. Os xoves pola mañán, antes das 11 da mañán, a familia tiña comunicación por parte das autoridades competentes de onde estaba esa señora. O rexedor di que a Xunta só traslada ao Concello o número de doentes que van ser trasladados, pero sen especificar nomes. Sabemos que van a desviar a 6 persoas para Povisa, sabemos que van a desviar a outras 4 persoas para outro centro, pero non sabemos cales son as persoas, nin os datos, nin esa posible queixa dese veciño se non se dirixe a nós. Porque o alcalde asegura que a familia non se dirixiu ao Concello en ningún momento. Preguntamos en servicios sociais se se habían posto en contacto con alguén de servicios sociais, non foi así, se habían con alguén de rexistro de aquí do Concello, non foi así, con ningún concelleiro tampouco se puxo nadie en contacto. Críticas que estende o PSOE e a Somos Ribadumia logo de que puxesen en dúbida a xestión municipal deste caso. Nin o Partido Socialista, nin Somos Ribadumia se dirixeu a este equipo de goberno para informarnos da desaparición, nin ter datos para poder contrastar. David Castro lamenta que se tentase facer política deste asunto. Precisamente este matrimonio que saiu, pois efectivamente pertenecen á comisión ou á xunta executiva do Partido Socialista daqui de Ribadumia. Eu creo que as formacións políticas e as persoas que o representan, pois eu creo que temos que traballar con seriedade. O alcalde aproveita tamén para facer un chamamento a tranquilidade ante a evolución da pandemia no municipio. Salienta que máis alá dos 25 casos detectados na residencia, no resto do Concello a día de hoxe únicamente se contabilizan outros 7 positivos.